aqués que ten fama de honrados na vila, roubáronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puxeron mentiras. Nin pedra deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas curtiñas. Ao raso das lebres, dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron ca fame que tiña. Quedei deshonrada, murcharonme a vida, fixeronme un leito de toxos e silvas. E en tantos raposos de sangue maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvádeme, ou xueces, berrei, tolería. De min se mofaron, vendeume a xustiza. Bon Dios, axudaime, berrei inda. Tan alto que estaba, bon Dios non mo oíra. Entonces, ca loba doenta ou ferida, dun salto, con rabia, pillei a fouciña. Rondei pa ese niño, nen as ervas sentía, e a lúa escondíase e a fera dormía, cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma e as mans estendidas, dun golpe, dun sollo, deixanos en vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E entonces, cumpreuse a xustiza, eu neles e as leixes na man que os ferira.